Hoxe fago unha regueifa para ver se fai bo día. Esta é miña compañeira, ela chamase Lucía. Pois eu chamome Lucía, como xa dixo Patricia, e nós somos de Arzúa, que está no centro de Galicia. Somos da terra do queixo, pero tamén temos mel. Non te metas cos de Arzúa, que vas direito ao cuartel. Xa decía a miña avoa, pola noite de xeada, aquí só se come queixo, non se come marmelada. Non lle fagas moito caso, porque dácheme a risa. Carallo pa miña boa, esa sí que che era lista. Non lle botes tantas flores, non che vai a coller medo, que por aí ven meu avó cun caldeiro cheo de grelos. Non che me gustan os grelos, traigo uns poucos repolos, porque aí ven a carretilla o meu tío Manolo. O teu tío Manolo non che me cae moi ben, porque é un folgazán, un trapalleiro tamén. Vou parar de rejeifar, non teño imaginación, pero cando vos queirades rejeifamos vos a vos.